Foi, ai, non sei como definilo, foi a principios da lá do ano 1900, cando algún tuve a idea de facer un hospital de tuberculosos na provincia da Coruña. Daquela se decideu que o sitio era a finca O Paraxón, creo que lle chaman en Cesuras. Daquela todavía Cesuras era a concello, agora creo que está fusionado con Oza dos Ríos. Unha cousa desas novas que fan. Eu estou agora no interior do que foi esta obra, que, bueno, non sei se definira de abandonada ou incluso de nunca acabada, porque isto foi o conto de nunca acabar, varias veces se retomou, se tuve idea, incluso, bueno, agora últimamente decían que se querían facer unha residencia para a xente maior. Vome separar un pouco, así vemos por aí parte do edificio. Se vou por aquí, bueno, isto estaba todo rodeado de un eucalital, veredes por aí os tocóns, por alá tamén hai uns eucaliptos impresionantes, pero debido a unha enfermedad, unha bichería que entrou, pois hai uns anos se talaron os que estaban enfermos, quedou este campo así con estes tocóns tan espectaculares. Creo que se ve o edificio. Logo pondrei máis. Decía, daquel momento, cando se encarga un arquitecto vanguardista que ten obra moi importante na Coruña, en Betanzos, o quiosco de Alfonso na Coruña, o Cine Avenida, Rafael González, creo que lle chamaba. Astio, e se fai este edificio con un diseño moderno, pero que nunca se chegou a acabar. E aquí está o esqueleto do abandonado ou do nunca acabado Hospital de Tuberculosis de Cesuras. E logo pasaremos ou poremos fotos e contaremos algo máis de un lugar. Mientras tanto, deixo vos este anticipo do sitio, pois que non coñezan, deixo vos un anticipo do que pondrei dentro duns días no blog, que espero que vos guste, vale? Como dicía, a ver se son capaz, un saludo dun amigo meu que me dicía Arco da Vella, así, non sei como, pero agora non podo facer, porque un día que teña alguén que me grave, entón, fago o saludo este que me decía este mozo. Así que eu xa vos deixo, e espero que disfrutedes do lugar e que vos guste despois o que poñeremos aí do sitio. Repito, eso, abandonado, inacabado, casi acabado, nunca inaugurado, foi o que queda do hospital de Cesuras. Veña, hasta dentro un pouquiño que habrá algo máis. Veña, moi bo día.